buscar fora, converteu en insatisfactorio e infrutuoso o meu facer, porque estaba desconectado de min mesma e afastado da miña obra interior. Así que o reto para min é desfrutar da acción que nace xenuinamente de dentro e non condicionar o meu valor a un facer ligado á produtividade. Que tal ir cara dentro e coñecer á buscadora en vez de impoñerme unha busca externa? É aí cando me observo disposta e presente, como a frecha que conecta co seu valor polo simple feito de existir e non polo feito de acadar o centro da diana. Nada que demostrar. Todo por vivir. Existo e aí radica o meu valor. Punto.